se sabías cal era o motivo. Seguimos falando das piscinas de Chantada, xa que tanto os socialistas como os nacionalistas abandonaron a xestión que o Goberno e o Partido Popular aprobaron cos seus votos. Os dous partidos afirmanse en que eles non están en contra da municipalización, pero si do xeito en que se está levando a cabo todo o proceso, no que o grupo de Goberno non cumpriu cos cambios acordados. A última reunión que tivemos da mesa polo tema das piscinas foi o martes 17 de decembro. Nesa reunión comentamos o equipo de goberno que nesta nova memoria debería introducir unha serie de aspectos. Unha deles era un informe de secretaría, un informe de intervención do Concello e outro era que incluíse tamén na memoria como aforrar cartos, porque el mesmo, o alcalde mesmo, nos dixo que se podían aforrar cartos na xestión, pois reducindo tarifas eléctricas, sobre todo, e entonces dixemoslle que estábamos claro como non de acordo, pero que incluíse na memoria. Bueno, pois isto non o fixeron. O que fixeron foi convocar o pleno extraordinario para o dos xoves, para o xoves 19. E non nos remitiron ningún tipo de documentación da nova memoria. Somente nos chamaron o mesmo día do pleno a 1 da tarde para que nos volvésemos reunir ás 6, é dicir, 2 horas antes do pleno. Bueno, pois como sempre, deixando todo para o final, pero é que ademais da memoria non viñan recollidos ningún destes puntos. Non sabemos por que actuaron deste modo, non sabemos se por vagancia, por non incluir as cousas, ou se porque xa tiñan garantidos os votos do Partido Popular que lles permitían quitar para adiante a memoria. Pois no noso caso, o noso voto foi negativo polo xeito de proceder, porque deixan todo para o final, como sempre, e porque nos sigue parecendo unha memoria pouco rigurosa. Ademais, dende o PSOE avisan de dous problemas que, segundo eles, poden ocasionar dificultades ao Concello. O problema que se pode plantexar o día 28 de xaneiro, cando se remate o contrato que está agora mesmo vixente. Ao parecer, a empresa dispón dun mes para retirar material das instalacións. Como pretende facer o alcalde? Pretende estar dando o servicio a vez que a empresa este retirando material das instalacións? Isto pode crear un verdadeiro conflicto, esperemos que non, pero nós así o fixemos saber. Tamén lle preguntamos polo tema do persoal, aínda que neste pleno viña o tema da memoria, nós estamos moi preocupados polo tema do persoal, porque coñecemos o xeito de actuar deste equipo de goberno, os antecedentes non son bons. Refírome á contratación dos monitores dos campamentos de verán e do equipo de limpeza. O alcalde sabe que non pode subrogar o persoal neste caso, e el díxonos que non o iba a facer. Agora quedan os chantadinos todos de testigos do que dixo o alcalde. El sabe que se o fai incurrirá nunha ilegalidade. E nós o que vamos a estar é vixiantes a que isto non ocorra. Por estes motivos, o PSOE abandona a mesa das piscinas. Nós, dende o primeiro momento, explicamos que estamos completamente a favor de que a xestión sexa municipalizada. E iso quero que quede moi clariño. Por suposto, é dicir, dentro das nosas ideas fundamentais está esa, de facer unha xestión pública. O que pasa é que non se está facendo as cousas como se teñen que facer, do xeito riguroso, hai moitos flecos, e a memoria que este primeiro paso non nos parece que este feito tampouco como hai que facer, entonces o noso voto non pode ser a favor. A partir de aquí, bueno, pois o señor Reynoso e o señor alcalde verán como quitan este tema adiante. A nosa axuda van a ter, por suposto, porque o principal é que os chantadinos podan disfrutar do servicio das piscinas, pero nós levamos avisando xa un tempo do desastre que isto pode chegar a ser a partir de xaneiro.